Moi ben, imos mergullarnos de cheo nesta análise sobre a maravilla logística sen precedentes que fixo posible a distribución das vacinas de ARMN. Cando pensamos en fitos médicos, sempre nos ven á cabeza a imaxe dun brillante científico nun laboratorio impoluto, verdad? Pero hoxe imos explorar unha faceta igual de crucial e quizáis moito máis abrallante, a dos enxeñeiros e operarios que traballaron a temperaturas que literalmente conxelan o alento. Transformaron almacéns enteiros para crear, en cuestión de meses, un sistema global de temperatura ultra baixa. Foi unha auténtica carrera contra o reloxo, pura enxeñería e, sobre todo, supervivencia. Neste percorrido, imos tocar 5 puntos rápidos. Primeiro, o brutal desafío dos -70 graus. Segundo, como reinventamos o almacén. Terceiro, a trazabilidade e o control total. Cuarto, os protocolos de expedición e empaquetado térmico. E para rematar, o novo estándar loxístico que nos quedou. Comezamos polo principio, o noso primeiro bloque. O desafío dos -70 grados centígrados e os requisitos térmicos sen precedentes do ARMN. Situémonos naquel frenético ano 2020. De súpeto, un logro científico histórico converteuse nun pesadelo loxístico absoluto. É incrible pensar niso. Certas vacinas tiñan que conservarse, literalmente, máis frías ca un inverno antártico. E ollo, non estábamos a falar de meter uns frascos nunha neveira un pouco máis potente. O desafío era recrear condicións criogénicas que adoitaban reservarse para investigacións moi especializadas, pero desta volta para miles de millóns de doses en movimento constante pero planeta. Para poñelo en perspectiva, a infraestructura tradicional manexaba temperaturas de 2 a 8 graus para as vacinas clásicas, ou, como moito, -20 graus. Pero -70 graus para a vacina de Pfizer-BioNTech, o mundo non tiña absolutamente ninguna capacidade loxística para iso. A infraestructura para un reto desta magnitude era, basicamente, inexistente. Que aquí está o problema fundamental. A marxe de erro era cero. Se a temperatura subía momentaneamente por riba dos -60 graus, a vacina non perdía un pouco de calidade, non. Destruíanse os planos moleculares do ARN mensaxeiro de forma irreversible. O produto convertíase en lixo. Ademais, estábamos operando nun contorno de stock de seguridade cero. Cada desviación térmica significaba doses perdidas, en última instancia, vidas perdidas. O que nos leva de cheo ao segundo punto, reinventando o almacén e construindo a infraestructura para o frío extremo, aquí onde a cousa ponse propia da ciencia ficción. A transformación destas instalacións foi brutal. Pasamos de ter enormes cámaras frigoríficas estándar, frías pero manexables, a ter que integrar un deseño modular totalmente novo para unha zona ultra conxelada. Non era baixar o termóstato da parede a un par de graus e listo. Requiriéronse alteracións estructurales masivas para evitar que o propio edificio colapsase térmicamente ante un frío tan agresivo. A enxeñería que se meteu aí dentro era titánica. Instalaron conxeladores modulares inmensos e compresores en fervenza só para poder acadar eses -70 graus. E a seguridade era a regra de ouro. Puxeron xeradores eléctricos autónomos enormes por se a rede fallaba. Pero un detalle absolutamente fascinante son as portas de peche ultra rápido. Por qué? Porque calquera simple refacho de aire exterior, mesmo o alento cargado de humidade dun operario, convertíase instantaneamente en xeo sólido ao entrar, o que podía reventar os sistemas mecánicos nun dicir amén. E claro, imaginemos o factor humano neste contorno tan hostil. O persoal xa non podía usar o típico abrigo grosso, tiñan que pollerse un equipo de protección individual crioxénico pesadísimo, case como traxes de astronauta. Era obrigatorio usar luvas de Kevlar especiais, tocar un andel metálico a -70 graus en elas arrincaría pel no acto, unha tolemia. Ademais, os límites de tempo aí dentro eran estritísimos para evitar un shock fisiolóxico. O traballo no almacén pasou a ser un ballet táctico de precisión milimétrica e altísimo risco. Avanzamos ao noso terceiro bloque, trazabilidade e control total, un seguimento exhaustivo dende a fábrica ata o brazo do paciente. Neste novo escenario, a trazabilidade deixou de ser un simple extra para controlar o inventario. Converteuse nun mandato legal innegociable polas axencias reguladoras, como a FDA ou a EMA. A norma era clara. Se non podías demostrar o historial térmico perfecto dunha vacina durante todo o traxecto, esa vacina considerábase destruída. O rastro digital pasou a ser tan vital como o propio líquido do vial. E como se logrou isto? Despregando un arsenal tecnolóxico por capas. Códigos QR en cada caixa, por suposto. Pero o verdadeiro salto de nivel foron as etiquetas RFID nos palés enteiros. Isto permitía escanear miles de doses simultaneamente sen ter que abrir os congeladores, conservando ese valioso frío.
Mentras tanto, uns diminutos aparellos da internet das cousas viaxaban coas vacinas, emitindo sinais de temperatura por satélite cada poucos minutos, creando un pasaporte térmico en tempo real, encriptado e totalmente inalterable. Todo isto obrigou a reprogramar en tempo récord os sistemas de xestión de almacéns, o software que controla todo. O inventario xa non era unha simple lista de cantidade. O programa funcionaba agora como un reloj de conta atrás, cruzando as temperaturas coa vida útil do produto. Automatizouse un sistema de prioridades super restrictivo para que os primeiros lotes en entrar fosen obrigatoriamente os primeiros en sair. Ningún palé podía quedar esquecido nas sombras dese labirinto crioxénico. Pasamos ao punto 4. Expedición e empaquetado térmico. Básicamente, como demos sacado ese inventario de ultrafrío cara ao mundo real? Aquí xurdiu un crebacabezas tremendo. Como envías algo tan frágil a un centro médico rural que non ten un ultraconxelador? A enxeñería de Pfizer sacou da manga unha maravilla. Uns contenedores isotérmicos do tamaño dunha maleta de viaxe pequena, pero ateigados de xeo seco, é dicir, dióxido de carbono sólido a menos 78 graus. Eran basicamente ultraconxeladores pasivos e móviles, con GPS integrado que aguantaban 10 días sen abrirse. E a xenialidade é que o deseño permitía aos operarios repoñer o xeo seco a metade da ruta, nalgún aeroporto de tránsito, asegurando a cadea de frío para viaxes intercontinentais. Claro que todo este ecosistema tiña un protocolo paso a paso absolutamente inquebrantable. Validación térmica antes de sair, o transporte e a comprobación férrea do historial no destino final. E moito ollo con isto. Se o registrador de datos detectaba que, nalgún momento sobrevoando o Atlántico, a temperatura subira unha simple fracción de grau do permitido, a orde era inmediata e letal. Rexeitamento e destrucción do lote enteiro diante de testemunhas. Sen negociacións. Así de estricto era o asunto. E así chegamos ao noso quinto e último bloque, un novo estándar logístico e os resultados de toda esta tolería. Despois de todos os perigos vertixinosos e da incrible complexidade de mover produtos a menos 70 graus por todo o planeta, a que non adiviñamos cal foi o impacto final. A perda total global de vacinas, estrictamente por fallos de temperatura, mantívose sorprendentemente por debaixo do 2%. Un auténtico fito logístico que de ternos preguntado ao comenzo da crise, calquera tería cualificado de pura fantasía. Conseguimos distribuir miles de millóns de doses a máis de 190 países, sí, pero o máis importante é que deixamos un legado. Construímos un modelo logístico de ultrafrío permanente e totalmente replicable. Eses almacéns criogénicos e as redes de envío de xeo seco que antes daban vértige ás farmacéuticas, agora son un activo infraestructural visible, testado e listo para ser utilizado cando o desenvolvemento médico volva a precisalo. O mundo xa non traballará de costas a este frío brutal. E agora que toda esta incrible infraestructura física é prácticamente a nosa nova normalidade, a pregunta que debemos facernos é: como cambiará isto o futuro da distribución médica mundial? Pensemos nas terapias xénicas personalizadas, nas curas oncolóxicas revolucionarias ou nos tratamentos biolóxicos supersensibles que levan décadas agardando por unha rede de transporte capaz de manter a súa estabilidade. Agora mesmo teñen autoestrada perfecta. Deixamos aí esa reflexión. Moitísimas grazas por ter afundado connosco nesta análise e ata a nosa vindeira sesión.